Héctor Castiñeira comezar a responder nada nos minutiños, pero de momento imos a voltar aí esas rúas de Vigo. Rocío Padín bailando, comeza a Reconquista. Seguimos na Reconquista, Rocío, que maravilla, primeira cidade europea en votar aos franceses. Vigo dixo, non quero aquí a xente de fora e alá que os votaron. Por iso aquí fomos a primeira cidade europea en votar o exército de Napoleón. Voltamos 2 séculos para atrás na historia para recordar ese momento. Mirade por aquí, que traxe tan bonito que me traes. Sí, sí. Porque me dixo un paxariño que viñas de Estreo. Sí, bueno, polo menos unhas cousas sí, porque vas collendo unha cousa na casa, bueno, hai que ser resolucionar, non hai que ser resolutivos. Por aquí, resolutiva que ven de Estreo, pero fixadevos aquí, ven vostede de gala. Sí, de media gala. Eu veño de Cotío. Sí. Que manda a tradición? A tradición manda que hoxe veñas de Cotío, pero eu non sei por o que. Por veño Vostede é de máis media presumida gala. e decidiu vir de gala. Mira por aquí outra que hoxe ven de Estreo, De Estreo, que ves? Eu de Estreo, totalmente de Dai Estreo. unha reviravolta e lúcete aí. Ole, ole, ole. De Estreo. De Estreo total. Teño que preguntarlle aquí, acaban de rematar a peza, que é a primeira cidade en gañar esta batalla de votar aos invasores e case sen armas. Sen armas, sí. Eu vou a ver se encontro un forcado por aí para axudar, pero non sei, non quedan armas. Pecharonlle as portas de Vigo, non podían alimentarse e matáronos casi a fame, pero que ademais temos que axudar tamén, bueno, darlles as gracias aos portugueses que botaron a dar unha man aquí. Sí, bueno, tamén nos teñen que dar eles a nós, porque gracias a que eran os franceses en Vigo, non foron para Portugal, que era a primeira intención, era ir para Portugal para Pero cando viron o porto de Vigo, que dixeron? Este porto... quedámonos aquí, isto é para nós, isto non, xa non que é para nadie máis, por iso quedaron. E Napoleón mandou 2.000 soldados máis. Tanto cor mandou para lá, pero gustoulle máis o Porto de Vigo. E quero preguntarlle por aquí, vostedes veñen de Vigo, non? Sí, somos de aquí. Somos daqui de Vigo, e como celebran esta festa? Convidan a amigos? Non, con os compañeiros de música, de baile, pois comendo choripán, bailando, cantando. A quen estamos coitando agora? Agora estamos escoitando a Orfeón Mariñeiro de O Casco Vello, da Asociación Casco Vello. Pois, compañeiros, dígovos unha cousa. Eu vou a coller aquí a miña compañeira e voume a despedir disfrutando máis que nunca da nosa música. Quedamos aquí na Reconquista de Vigo, compañeiro. Un biquiño grande, Padín 1:10, fíxense xa que ambientazo aí por Vigo, un fin de semana grande por diante, ademais con moi bo tempo. Hoxe xa demos varias ideas